Tallán, comenzamos entón. Vale, bueno, boa tarde a todas e a todos. É un placer, pola miña parte, presentar este ciclo de palestras sobre Mila Pardo Bazán no seu ano de, vai xusto, neste 2021, 100 anos do seu falecemento. Entón, para iso, pois, temos no día de hoxe, temos a dúas expertas nesta autora, como son María López Sández e Marilar Alexandre. Para que as coñezades un pouquiño, María López Sández é licenciada en Filoloxía Hispánica, en Inglesa, en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela. É doutora en Teoría da Literatura e Literatura Comparada pola mesma universidade, coa súa tese, a descripción topográfica, o seu papel na construción dun imaginario cultural no discurso literario galego. Recibiu o Premio Ramón Piñeiro de Ensaio no 2007 pola obra Paisaxe e Nación e colaborou en diversos proxectos relacionados coa obra de Rosalía. Neste momento está a exercer a docencia nun instituto que se chama Xulián Magariños en Negreira e a profesora asociada á Universidade de Santiago de Compostela. Marilar Alexandre é unha escritora que escreve normalmente en lingua galega, traductora, bióloga e académica de número da Real Academia Galega. É profesora da Universidade, ou foi, mellor dito, profesora da Universidade de Compostela, onde ensinaba didáctica das ciencias. Boa parte da súa obra está traducida ao castelán, ao portugués, ao catalán e ao vasco. Traducido de inglés para o galego o poemario Muller Ceiba, de Sandra Cisneros. Ten así mesmo colaboracións en diversas revistas sobre cultura e literatura. A súa obra en galego hai poesía, hai diversos libros de poesía, temos tamén moitos libros de narrativa, como, por exemplo, Armar as mulleres, que escribiu este ano, en 2021. Temos tamén moitísima literatura infanto-juvenil, unha chea de libros. Tamén escribiu ensayo, como que nos van presentar precisamente María e Maisela hoxe, que se chama Movendo os marcos do patriarcado, que é o título que leva a charla de hoxe. Ademais, tamén escribiu obras colectivas, como pode ser Polifonías, Voces poéticas contra a violencia de xénero no 2006. Ten estado no encontro da cidade da Coruña sobre mulleres na literatura. Escribiu no 2020 Entre Donas, que son 10 relatos de escritoras galegas actuais que colocan as mulleres no centro da historia. Polo que recibiu o Premio Blanco Amor ás mulleres en 2020. Entón, cedo a palabra, Marilar, María, cando queirades. É un placer tervos con vos, tervos con nós, cando queirades comezamos a palestra. Ben, pois boa tarde e moitas grazas a Antón e a Tallán por organizar este encontro e a todas as persoas por asistir. Imos ir alternándonos falando de este libro que é Movendo os marcos do patriarcado, como dixo Antón, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán. Está na editorial Galaxia e eu ainda preguntei esta mañá se estaba disponível a versión electrónica e dixeronme para o Brasil, porque eu sei que é máis complicado. Se alguén estiver interesado, dixeronme en Galaxia que seguramente a semana que ven xa estará na súa web. O libro tamén foi traducido para o español e apareceu case ao mesmo tempo, ten o mesmo título, pero en español. Este sí que a versión electrónica xa está na página web da editorial Ménades. Entón, quería empezar lendo unha cita de Emilia Pardo Bazán que dá unha idea da, digamos, modernidade do seu pensamento feminista. A cita está en castelán, xa sabedes que ela escribía en castelán. E é unha carta que escribe a dúas persoas, Carmen López Cortón
bueno, o ano é 1894. Carmen López Cortón é unha mestra galega que facía parte da institución libre de enseñanza, que eran os profesores, digamos, máis progresistas e que foron mesmo destituídos das cátedras. E Carmen López Cortón era unha mestra e o seu marido Manuel Bartolomé Cosío tamén pertencía a esa institución. Nace a filla e Emilia escribe: iré a conocer a esa criatura a la cual deseo que Dios le haya dado un aire como el de Dulcinea, muchísimo marimachismo, bigote, entrecejo, unas manos como libros de coro, el genio de una fiera y las ideas más demagógicas y subversivas en cuanto a las relaciones de las dos mitades del género humano. Quero dicir que nese momento, e mesmo agora, a palabra marimacho, utilizada en castelán, e hai palabras semellantes en galego, como marutallo, ten unha forte connotación negativa. Xa ten a connotación de unha muller que actúa como un home, cousa que nese momento era impensable. Emilia Pardo Bazán foi varias veces acusada de ser marimacho, pero aquí vemos que ela reivindica a palabra para esta nena que acaba de nacer. É como unha especie de, dicimos no libro, de fada madriña feminista. E desesalle todo iso, manos como libros de coro. Non sei, porque tal vez as persoas que non tiveron unha educación religiosa pois non saben que estes libros de coro eran uns libros que tiñan o tamaño que sería, bueno, non cabe o que estou dando a pantalla dunha mesa, e estaban no coro para que, na parte alta da igrexa, para que as persoas do coro puidesen ler de lonxe. As letras eran así, o libro era enorme, non? Entón, ela ten unhas ideas sobre a natureza de home, natureza de muller, que hoxe en día pois poden resoar en nós, pero que para o seu momento, en que se entendía que as mulleres tiñan que ser moi femininas e todo iso está asociado pois a ser pequenas, delicadas, a todo isto, e ela está desexando todo o contrario. Podíamos relacionar isto, isto que vou dizer non está no libro non podía ir todo, un artigo que escribe Emilia Pardo Bazán en 1910, me parece que, sobre algo moi polémico. Isto foi dúas mulleres que casaron. As dúas primeiras mulleres que temos constancia de que casaron, naturalmente, unha delas disfrazada de home, porque o matrimonio homosexual non foi permitido en España até a época de Zapatero. Xa estamos no século XXI. Pero, e ela, unha vez que se descobre que son Elisa e Marcela, hai mesmo un filme e hai varios libros sobre ela. E cando se descobre que Elisa é unha muller, as dúas eran mestras, pois ela fai un artigo no que non critica, non condena, sino que é un artigo admirativo, dicindo que esa muller que se vestiu de home para casar con Marcela, ela compara con outras mulleres que históricamente se vestiran de home. Há un caso célebre en España da monja Alférez, e entón, primeiro, di que cada persoa debe vestir como quere, cousa que é oposto ao que di a Igrexa, que o Levítico di que o home ten que se vestir de home e a muller de muller, e que unha muller leve ropas de home din que é unha abominación e pecado.
Entón, chega a estar prohibido mesmo na lei. E agora, ao mellor vostedes se van sorprender, porque vou falar de Francia, que moitas persoas consideran a Revolución Francesa, Francia moi avanzada. Pois ben, en Francia, a Revolución Francesa declarou os dereitos do home é cidadán, e non era xenérico, porque cando Olympe de Gouges di tamén había que declarar os dereitos da muller e da cidadá. E que ocorre con Olympe de Gouges? A mellor algunhas persoas aquí o saben, foi guillotinada. Entón, o Estado revolucionario fai unha lei e di que as mulleres non poden vestir de home, non poden levar pantalóns, e chamase lei de travestismo. E que se unha muller necesita levar pantalóns, ten que solicitar permiso. Por exemplo, é moi coñecido que a escritora George Sand vestía roupa masculina, non é que se disfrazase, vestía roupa. E ela tiña que pedir ese permiso. E cando pensan vostedes que foi derrogada esa lei que era do século XVIII, non foi derrogada no século XIX, non foi derrogada no século XX, foi derrogada en 2013 en Francia. Quero dicir que algunhas destas cousas, para nos pensar no atrevemento de Emilia, dicir nun artigo de 1910, cada persoa debe vestirse como queira, primeiro, e entre liñas está un pouco, pois que si alguén se sente home sendo muller, que como ela interpreta a cuestión de Elisa Marcela, pois que debe seguir a súa vida. E comento isto, e quería empezar por isto para ver esa modernidade do feminismo de Emilia Pardo Bazán, no que tamén despois falaremos de cousas pois máis amplas, pero é para ver algo que levou moito tempo as sociedades a aceptar e moitas aínda pois non aceptan, hoxe. Entón, paso a palabra a María. Cerro o micro. Moi ben, pois eu vou retomar o fío onde Marilar o deixou, falando desa modernidade do pensamento feminista de Pardo Bazán. A verdade é que no proceso de facermos xuntas este libro atopamos moitas cousas que nos sorprenderon xustamente pola ousadía e pola radicalidade. De feito, a propia Emilia Pardo Bazán se define como unha radical feminista, así o di, non? Nesto poñemos o foco no libro, porque xustamente aínda hoxe pois moita xente cando se manifesta feminista pois pretende moderar o discurso ou acompañar o termo pois de algún adxectivo como feminismo moderado ou razoable. Entón, creemos que a forza dese pensamento feminista de Pardo Bazán pode verse no feito de que nun momento tan temperán ela diga eu son unha radical feminista. Nese pensamento feminista, pois nós, ao longo dos 9 capítulos que conforman o libro, pois fomos enfocándonos en distintas facetas dese pensamento feminista. E unha das primeiras, porque certamente foi moi importante para Emilia e foi moi importante para o feminismo, é xustamente o que ten que ver coa educación. Como dicía agora Marilar, ela comezou tal vez polo que poida ter de máis subversivo o modo de expresarse de Emilia Pardo Bazán, que certamente manifesta esa modernidade. Pero mesmo neste campo, a loita polo dereito á educación, tamén podemos ver esta modernidade. En que? Non só en que Emilia Pardo Bazán reivindicou o dereito das mulleres a estudar e a formarse para todas as profesións e ademais para despois desempeñalas, senón que ademais o fixo mesmo
pedindo a coeducación, é dicir, que nenos e nenas, rapaces e rapazas estudasen xuntos. Non sei como é a situación exactamente a día de hoxe en Portugal e no Brasil, pero en Galicia ainda existen algúns centros privados ou concertados nos que se segrega por xéneros, nos que hai colexios de nenos e colexios de nenas. Non é o común, o sistema público galego, certamente, rapaces e rapazas están xuntos, pero aínda existen algúns centros nos que isto se fai. Bueno, pois, nese momento no que as nenas, para poder estudar, cursar a educación secundaria que comezaba en España a partir dos 10 anos, tiñan que pedir un permiso especial. Por suposto mesmo para a universidade. Bueno, pois Emilia Pardo Bazán reivindica ese dereito para formarse para todas as profesións e ademais xa apunta que a coeducación, que estuden xuntos, é un camiño para a igualdade, que necesitan convivir e coñecerse para que realmente se afonde nesa igualdade. Moi concretamente, a nos sorprendeunos, ou seja, parecenos interesantísima a participación que Emilia Pardo Bazán tivo no Congreso Pedagóxico do ano 1892. Foi un macrocongreso con máis de 2.000 participantes, no que había, digamos, un debate ideolóxico moi potente nese momento en España. Bueno, pois había un movimento que apuntaba xa, que reivindicaba ese dereito da muller a formarse, pero facíano en grande medida por unha idea de destino relativo, é dicir, argumentando que o feito de que a muller tivese cultura e formación ia redundar nun beneficio para os fillos, é dicir, que unha nai máis educada, máis formada, podería educar mellor os seus fillos. Aquí vemos novamente a forza do pensamento feminista e a modernidade do pensamento feminista de Pardo Bazán, porque ela rexeita este argumento. Ela di que non quere eses aliados, que ela quere exixir o dereito da muller a estudar por sí mesma, pola súa propia realización intelectual, entendendo que a muller ten destino propio, non relativo exclusivamente á familia ou aos fillos. A verdade é que Emilia Pardo Bazán neste congreso pedagóxico tivo un papel moi activo, pronunciou conferencias, redactou propostas. Ela, sen dúbida, era consciente de que aquelo que ela aspiraba na época era irrealizable, atemperou, moderou as súas propostas que foron levadas a votación e malia ser, a pesar de que foron, digamos, rebaixadas na expectativa inicial que ela tiña, pois todas elas foron derrotadas en votación, o cal, bueno, manifesta que aínda non era chegado o tempo, realmente o cambio na lei que vai permitir ese acceso das nenas a educación secundaria sen ter que mediar un permiso especial vai chegar en 1910, case 20 anos despois dese congreso pedagóxico no que esas ideas de Emilia Pardo Bazán non foron aceptadas. A nós este aspecto da educación parecíanos moi relevante. Certamente Emilia loitou moito por ese dereito da muller a penetrar na esfera intelectual, primeiro formándose, podendo educarse, pero logo tamén chegando aos máximos niveis do recoñecemento intelectual. Ela loitou por entrar e por ser admitida na Real Academia, porque Emilia Pardo Bazán non adoptou ningunha postura de falsa modestia. Ela era consciente da súa valía intelectual e intentou que fose recoñecida entrando na academia, foi rexeitada en diversas ocasións e finalmente ela retirou a súa candidatura, pero ao facelo propuxo a Concepción Arenal e ademais dixo que se ben retiraba a candidatura a título persoal, ela reivindicaba o dereito da muller para entrar nas academias mentre houbese academias no mundo. E aí tamén manifestou estar disposta a deixarse na loita feminista ata a última gota de tinta. Bueno, e paso novamente a voz a Marilar. Para dar unha idea
cando Emilia Pardo Bazán nese congreso de 1892 ela pide que as mulleres teñan acceso á educación e a todas as profesións, porque di si deixamos que estuden e despois non poden traballar, é inútil, non? Queríamos dar unha idea de como era nese momento se as mulleres podían estudar ou non e cando puideron. Penso que a situación pode ser bastante semellante históricamente o que ocorreu en Portugal. En Brasil xa sei que é diferente, pero as mulleres non estaba permitido, ocorría o mesmo na maioría dos países, desde logo europeos. Non estaba permitido que estudasen na universidade. En España só podían estudar na universidade cun permiso especial do director ou decano. E o mesmo exactamente ocorría en secundaria, pero vou aclarar que secundaria comezaba aos 10 anos. É dicir, aos 10 anos era o ingreso e o que era chamado daquela bacharelato elementar. De modo que as nenas estudaban, algunhas, que non todas, até os 9 anos e despois xa na casa o que se chamaba os seus labores, non? Coser, cociñar, o que fose. Mas non seguir estudos de outro tipo. Cando se acaba isto, por exemplo, en España, xa digo que para a volta do cambio de século, en moitos países europeos, e en España é 1910. É o mesmo decreto, é o mesmo ano para estudar na universidade e estudar en secundaria. E nese momento Emilia Pardo Bazán tiña un cargo conselleira no Ministerio de Educación español, porque estaban gobernando os progresistas, digamos, os liberais. De modo que ata ese ano, e para dar unha idea de que a pesar que teóricamente podían, vou falar o ano do cambio de século, o curso 1900-1901, había en todas as universidades de todo o Estado, en España, 9 mulleres, non chegaban a 10. E en todos os institutos de toda España había 44 alumnas. Penso que pode ser unha situación semellante en moitos países e, naturalmente, cun problema moi serio que había nese momento de alfabetización, de literacia, que era máis acusado nas mulleres. Sempre o número de mulleres, aínda hoxe en España, o número de mulleres analfabetas é máis grande que o número de homes. Entón, isto dá unha idea do difícil que foi para as mulleres o acceso ao coñecemento. Xa non digamos as academias, como dicía María, sino simplemente a que fose permitido estudar. Mesmo no século XX, no ano 1948, Gregorio Marañón, considerado un intelectual progresista, dicía que podían estudar secundaria, mas non na universidade, porque o seu sistema nervioso non o soportaría. Isto pode causarnos un pouco de risa, pero a verdade é tráxico, porque o que quere decir é que por un presuízo, preconceito, non se permite estudar as mulleres, é pura ideoloxía, puro mecanismo patriarcal, e despois faise unha forma de justificar en que teñen un sistema nervioso. Ben, hoxe en día, pois, sabemos, vostedes seguramente, as mulleres que están aquí, son estudantes universitarias, sabemos que iso é absurdo, non? Quería cambiar un pouco o foco dos dereitos aos deberes, porque esta é outra idea moderna. É dicir, Emilia Pardo Bazán, antes María
mencionou esta afirmación de son unha radical feminista, todos os dereitos que ten o home debe telos a muller. Pero ás veces, cando se di isto, cando a xente pensa igualdade, pois pensa igualdade de dereitos. Pero tamén Emilia, non con estas palabras, pero tamén reivindica non máis deberes. Porque aínda hai moitas persoas en España, e entendo que tamén en Portugal e no Brasil, que dicindo teóricamente as mulleres teñen os mesmos dereitos, mas consideran que as mulleres teñen máis deberes, que deben ocuparse dos fillos e das fillas, que deben ocuparse da casa, da comida, que se hai unha persoa doente deben coidala, etc. Entón, Emilia, pois, di nunha das súas frases que escribe neste texto para o Congreso Pedagóxico, non? Di que o asentamento, a sumisión temporal pódese conseguir pola forza, mais o asentimento perpetuo obtense dando a violencia e a servidume cor de deber e virtude. É dicir, o que nos está dicindo é que facer creer ás mulleres que algo é o seu deber, porque son máis virtuosas, realmente é unha forma de violencia. E a forma en que emprega o termo violencia é como nos usamos hoxe. É violencia simbólica, é violencia social, non é neste caso violencia física, pero é ese convencer e desde logo en España hai moitas mulleres aínda que pensan que teñen máis deberes, que os homes e que se deixan de facer algo pois senten culpabilidade. E esta nos parece que é unha idea importante hoxe e que tamén adiantou Emilia. Paso a palabra a María. Perdón, Sí. e despois, por suposto, poden facer preguntas, procuraremos, en fin, non usar moito tempo. Vale, pois imos abrir outro dos campos que Emilia Pardo Bazán tocou e que entendemos que seguen a ser profundamente relevantes nas sociedades actuais, que é o que ten que ver coa violencia de xénero. Dedicamos, de feito, un capítulo íntegro a esta cuestión. De feito, últimamente houbo a edición de algunha antoloxía de relatos xustamente centrados neste aspecto, porque hai que dicir que dos arredor de 600 relatos que escribiu Emilia Pardo Bazán, máis de 100 abordan a violencia sobre as mulleres. Entón, bueno, é algo que ela tratou na súa literatura, tamén nas novelas está presente, quizáis sexa moi coñecida, pois Os Pazos de Ulloa, Los Pazos de Ulloa, nas que tamén hai escenas de violencia sobre Nucha, non? Pero quizáis nos relatos onde máis claramente tratou esta violencia sobre as mulleres. E ademais tamén en prensa foi unha grande activista sobre este tema, cuñando ademais ou empregando un termo, o termo mullericidios, para referirse a este tipo de crimes que ata o momento eran tratados na prensa como crimes de honra ou crimes de honor. E ademais que tiñan digamos, no Código Penal un castigo irrisorio, porque tamén socialmente se xustificaba os arrebatos, digamos, non? Que acababan coa morte das mulleres. Hai algúns anos, no grupo de investigación La Tribuna sacouse a luz e nos recollemos isto no libro, que a avoa paterna de Emilia Pardo Bazán foi de feito víctima de violencia de xénero, foi asasinada polo seu segundo marido. Emilia Pardo Bazán nunca fixo alusión a isto. Non podemos saber ata que punto esa historia familiar
puido condicionar a actitude de firme condena e de sensibilidade enorme de Emilia Pardo Bazán cara a violencia de xénero. Pero o certo é que está moi presente, como dicimos, nos contos e tamén nas súas intervencións en prensa. Primeiro, reclamando a dureza e a contundencia da lei para castigar eses mullericidios, esa violencia de xénero sobre a muller. Segundo, para entrar a criticar o tratamento que a propia prensa da época daba a estes crimes, non? Por exemplo, alrededor dunha noticia dunha muller costureira que fora, bueno, pois perseguida, asediada por 2 homes, e na prensa insinuárase que tal vez a modista non fora tan virtuosa. Bueno, pois ela, algo que aínda ocorre a día de hoxe, non? Que unha muller que sofre unha violación ou un abuso, bueno, pois que se poña en cuestión a súa moralidade, o xeito en que vestía ou por onde os riscos que asumira. Entón, Emilia Pardo Bazán intervén realmente con auténtica ira polo feito de que se poña, se saque isto como un motivo que ten algo que ver no que se está discutindo. Entón, bueno, creemos que nisto tamén, digamos que ela está atacando con moitísima forza pois como o patriarcado xustificaba esta violencia sobre a muller, creando auténticas situacións de terror que tristemente, e aí vemos a modernidade, pois seguen a vivirse, porque a violencia de xénero é un problema que está moi lonxe de estar resolto e que quizáis é bueno, pois un aspecto que visibiliza ou que fai moi claro que a igualdade aínda non se logrou, non? Algúns dos relatos que nos analizamos, bueno, pois son realmente arrepiantes, non? Por exemplo, en El indulto, vemos a unha muller que sofre, ou seja, vive un auténtico terror porque o seu home asasinou a súa nai, agora está na cadea, en prisión, e ela teme que en calquera momento lle poidan dar un indulto e saia á rúa porque el, ademais, díxolle que vai acabar con ela, non? Entón vive cada vez que ocorre algo bo na familia real, teme que para celebrar iso se concedan indultos e o home poida sair á rúa. Neste relato, por exemplo, vemos tamén como Emilia Pardo Bazán introduce un concepto que hoxe está moi presente no feminismo, que é a idea de sororidade, de solidariedade e apoio entre mulleres. Por exemplo, esta muller que ni sequera é capaz de aleitar o seu fillo no terror no que vive, ten a axuda dunha rede de mulleres que se alternan e se turnan para poder aleitar a ese meniño, non? Isto é algo que se repite tamén ao longo da súa produción. Por exemplo, en La Tribuna podemos ver como unha muller que é expulsada do traballo porque xustamente o home tamén exercía violencia sobre ela, entre outras cousas, obrigaba a roubar tabaco na fábrica de tabacos para levarlo a él a casa. Bueno, pois as compañeiras da fábrica fan unha colecta entre todas para apoiar económicamente a esta muller nesta situación de desamparo. Entón, podemos ver como dun xeito transversal na súa obra vai tratando a violencia de xénero facendo coa forza que ten a literatura, que é non só tratando o tema, senón facéndonos vivir, facéndonos poñernos no lugar desa persoa que sofre o medo, que sofre a violencia, que ve frustradas as súas expectativas. Non é só a violencia de xénero no sentido máis estricto de a parella. Aquí podemos asistir nos contos de Emilia a formas de violencia, por exemplo, de pais sobre fillas. Tal vez o conto sobre violencia de xénero máis coñecido de Emilia Pardo Bazán sexa Las medias rojas, nas que en este conto un pai que intúe que a súa filla pois ten unha expectativa de vida que a vai afastar del e do cuidado, non? Desa condea da ética dos cuidados, de as mulleres teñen a obriga dos cuidados. Esta moza soña con poder emigrar, con poder ter outra vida, e el intúe, porque a ve cunhas medias vermellas, unhas medias, entón
bate nela ata deixala sen un ollo e saltarlle varios dentes de modo que xa mancada nunca poida emigrar. Non? Entón, esa forza que ten a literatura para sensibilizar cara ao sufrimento humano, ela emprega para facernos sentir o estremecemento da violencia que sofren as mulleres, do sometemento, da frustración das súas expectativas e de como moitos homes, como di ela nun momento dado, os homes senten que teñen dereito de vida e morte sobre as mulleres. Non? Entón, este tamén, pois outro dos focos dos capítulos e creemos que un dos fíos fundamentais do feminismo de Pardo Bazán na súa obra literaria e tamén na súa actividade en prensa. Ben, pois, tal vez para finalizar, porque non sei exactamente como teñen previsto isto Antón e Taián, pero queríamos que houvese un tempo, non, para preguntas, pois tomando o último fío que dicía María, tamén é importante falar de como Emilia Pardo Bazán pide para as mulleres o dereito a gozar da vida. O dereito tanto da sexualidade, ela viviu a súa sexualidade moi libremente, son moi coñecidos os seus amores con Benito Pérez Galdós, despois de separarse, e con outros, as súas protagonistas tamén, e de feito isto foi considerado escandaloso no seu momento, que en Insolación, pois unha muller, supónse que fai o amor cun home, co que non está casada, non? E a novela foi moi criticada. Nas novelas, en esa, por exemplo, fálase do desexo físico das mulleres, e isto tamén é moi novo, porque as mulleres, mesmo despois de Emilia Pardo Bazán, na literatura aparecen como obxectos do desexo masculino, pero non aparecen como suxeitos que desexan, e ela fai resaltar isto. E tamén outros disfrutes. Hai varios contos nos que a tensión entre o home e a muller é porque a muller quere, por exemplo, en dous deles, ser cantante, ser actriz, e entón o home di non, é que ti só eu podo ver, por exemplo, desatada a túa cabeleira, só cantarás para min. E un pai, nunha que se chama El delincuente honrado, nun relato, chega a matar a filla porque canta, porque el lle prohibiralle cantar. Entón, digamos que hai toda unha reivindicación de que as mulleres poden gozar da vida. E vou ler un pedaciño dun artigo que mostra tamén a enorme ironía que ten ela. En galego hai un termo que usamos que é retranca, non sei se o coñecen, para falar disto, desta ironía. E entón di Emilia, 1911, leo nun diario que unha mujer ha sido detenida por el grave delito de fumar desvergonzadamente, pon aspas, donde estaban fumando también, por lo visto con muchísima vergüenza y dignidad, varios hombres. Y añade el diario que la mujer, al ser objeto de medida tan rigurosa, prorrumpió en denuestos e invectivas. Sin duda, la muy torpe no comprendía bien por qué en ella constituía delito lo que en los varones no. Debía, sin embargo, darse cuenta esta fémina atrevida de que el acto de chupar una hierba liada varía muchísimo de significación si lo realizan los labios de un individuo del sexo fuerte o los de otro perteneciente a la más bella mitad del género humano. Un hombre que fuma ejercita uno de los imprescindibles e inalienables derechos que le corresponden. Y en cambio, una mujer que fuma siempre perturba un poco la buena organización social. Entón, este é un exemplo que hai máis de como ela, con humor, está falando diso que en varios artigos máis teóricos denuncia como a dobre moral,
que é algo que ela decía que aprendera de seu pai, que lle dixo non pode haber dúas morais para os dous sexos. E ela fala desto en varios lugares e fai referencias á moral sexual, pero neste caso pois tamén é a dobre forma de mirar simplemente como nunha muller non pode fumar cando nun home está permitido. E, en resumo, pois, nós diríamos, e isto é unha breve, son unhas breves pinceladas, que Emilia Pardo Bazán, por unha parte, é unha muller que identifica algúns dos fundamentos, dos alicerces do patriarcado, que hoxe chamamos patriarcado, porque a discriminación das mulleres agora está bastante, diría, consensuado por parte de unha parte grande da sociedade, non toda, porque aquí temos partidos que negan que haxa discriminación das mulleres e en moitos países, mas está considerado que debe haber igualdade, mas trátase este problema, eu digo, como se fose un fenómeno meteorolóxico, como se fose unha tormenta ou algo así, do que ninguén ten culpa. E claro, hai un sistema social que é o patriarcado que mantén a muller así. E Emilia identifica, María mencionou hai un momento que ela di, cando un home mata a unha muller é porque os homes, un home considera que por ser home ten dereito de vida e morte sobre a muller. E hai outros casos en que tamén vemos que vai máis alá da discriminación concreta. E ao mesmo tempo reivindica para as mulleres todo. O dereito ao prazer, o dereito a fumar, se é necesario, o sea, se gusta, o dereito a sensualidade e o dereito pois a facer o amor e tamén o exerceu. Entón, moitas grazas, moito obrigadas. Se queren preguntar. Bueno, obrigado, graciñas, Marilar e María, por esta palestra tan interesante sobre o vosso libro, no que tratades e achegades unha información moi importante sobre a figura de Pardo Bazán. Entón, agora, se vos parece, comezamos coa quenda de preguntas. Moi ben, veña. Olá, vou falar em português, em espanhol também. Bueno, me parece que Emilia é uma escritora única, não? Como tantas outras más. E me gostaria de perguntar-lhe se vocês poderiam, quizá, compará-la a alguma outra más, por exemplo, eu veo que, aunque sejam de épocas distintas, Clarice Lispector habla muito também sobre a questão da mulher, a violência e todo, não? Me gostaria, então, se vocês podem compará-la, mais ou menos, em este sentido, em esta temática, se recuerda a outra escritora mais. Obrigada. Clarice Lispector é maravillosa, nós somos absolutas, amamos Clarice Lispector, mas eu tal vez pediría a María, que sabe moito máis que a min de iso, que fale de como Rosalía de Castro, a grande escritora galega, tamén trata os temas. Quería dizer de un dos libros que eu teño de Clarice Lispector, que comprei en Río de Janeiro, eran relatos pequenos, en un deles falaba dos animais de estimación e falaba de unha rata, e entón tiña unha frase que eu me pareceu fantástica, que era que aquela rata morreu dunha morte horribelsiña. E entón a min aquilo de poñer xunto a morte e horrível, pero ao mesmo tempo poñer o diminutivo afectivo de horribelsiña é que pareceme incrível. Sí, nós no libro levamos sempre en paralelo a propia Pardo Bazán a figura de Rosalía de Castro. Atopamos entre elas moitísimos paralelismos. Por conectar co que xa falamos,
comezaba, por exemplo, Marilar esta palestra falando desa dedicatoria, eses desexos para unha nena que acababa de nacer, onde lle desexaba pois moito marimachismo e xogaba co tema da androxinia. Bueno, pois tamén Rosalía de Castro, por exemplo, no prólogo a El caballero de las botas azules, presenta unha musa da novidade que se aparece ante o escritor que a invoca e que ten longa melena, longas trenzas, pero ao mesmo tempo bigode. Entón o home reacciona e dille, pero ti, musa, es unha abominación. Ela respóndelle, todo o que foi feito é bo, home eminente. Realmente, que ocorre? Ocorre que neste momento, sobre todo no século XIX, é o grande momento de incorporación da muller á escrita. Entón, está emerxendo o que se vai dar en chamar a escrita da nova muller. Esa nova muller que está refletida nas propias novelas, pero que tamén caracteriza moi ben as escritoras que as crean. Entón, aquí en Galicia podemos ver ese paralelismo con Rosalía de Castro, pero, por exemplo, tamén trazamos conexións, por exemplo, con George Eliot en Inglaterra, sobre todo no tema da educación. Claro, o grande tema da literatura de George Eliot, por exemplo, en Middlemarch ou no Muiño sobre o río Flos, é esa frustración das mulleres por non poder ter un acceso ao coñecemento, non? Por exemplo, en Middlemarch, Dorotea acaba casando con Casaubon simplemente porque pensa que é un home sabio e que axudándolle na súa tarefa intelectual terá un acceso vicario ao coñecemento e ao saber. De feito, hai unhas redes de admiración entre estas escritoras. Por exemplo, Rosalía de Castro constantemente está invocando e aludindo a George Sand, a escritora francesa, como un referente. Entón, hai digamos que toda unha rede de mulleres escritoras no XIX que están tratando temas comuns porque son os temas que preocupan a estas mulleres que foron pioneiras. Compre dicir que este acceso á posibilidade de escribir, de expresar ideas e de reivindicar a través da literatura precedeu a propia acción política, é dicir, antes accedeuse a poder escribir, expresar ideas, entón foi a primeira canle na que se foi, xestando mesmo movementos que logo van ter unha incidencia política moi forte como o sufraxismo, por exemplo, non? Entón, sí, creemos que hai toda unha rede de mulleres nese mesmo contexto con elementos comuns moi destacados. De feito, no libro van xurdindo, non? Imos poñendo textos de Emilia Pardo Bazán en relación con outras escritoras da época. Pero, efectivamente, hai textos da mesma época.
de personaxes femininos moi fortes. En Persuasión hai un momento en que hai un debate sobre a imaxe das mulleres e dos homes como máis ou menos fiéis. E entón el hai un momento en que di é que son os homes os que deron esa idea porque os homes a pluma estivo nas súas mans. Claro, entón as mulleres non escribían, di cousas deste teor, non? E hai outras que seguramente tamén vocês coñecen, como son as Irmás Brontë e Jane Eyre, pero algúns destes libros, posteriormente, pois foron criticados, porque, por exemplo, en Jane Eyre, pois hai unha muller que imaginamos que é a primeira muller de Rochester, que dice que é unha tola. E hai unha autora caribeña, Jan Rees, que escribiu Ancho mar de argazos, Wide Sargasso Sea, na que desmonta totalmente Jane Eyre, porque é a historia de Antoinette, da tola. Entón mostra a ollada colonial mesmo destas escritoras que tiñan unha parte feminista. Entón é complicado. Ben, acabo de ver que hai algunha pregunta no chat, o que pasa é que apareceu como moi fugazmente, creo que era unha pregunta alrededor da vida relixiosa de Emilia Pardo Bazán. Non a linde todo, pero ben... Maria, você quer que eu leia para você? Sí, Sí, se queres lemos. Foi da Bárbara, aluna nossa aqui do Centro de Galego do Rio. Ela perguntou, poderiam falar um pouquinho sobre a questão da vida religiosa dela e se isso implicava na luta feminista? A ver, a cuestión é que Emilia Pardo Bazán é unha muller contradictoria e como tal a reivindicamos no libro, no sentido de que moitos homes son contradictorios sen que iso supoña un problema ou unha merma da súa contribución intelectual. Bueno, podemos pensar en exemplos como Rousseau, por exemplo, que é considerado un importante teórico mesmo do pensamento pedagóxico, sen que se vexa afectado polo feito do desleixo no que estiveron os seus propios fillos, non? Pero en cambio nas mulleres tolérase mal a contradición. Bueno, esta é unha das cuestións. Emilia Pardo Bazán, por un lado, é conservadora, pero por outro lado vemos que é profundamente transgresora. Ela maniféstase relixiosa, nunha España, ademais, bueno, pois sí, católica, pero ao mesmo tempo a súa vida contradí moitísimos dos preceptos da Igrexa. Desde logo non segue, digamos, os mandatos da Igrexa nos termos da súa vida sexual. Ela separouse do seu que o conte Marilar, que o conta moi ben e con moita graza, porque ademais a min foi ela a que me descubriu esta dedicatoria, que creo que é moi reveladora, non, sobre isto. Sí, a ver, o ano pasado estábamos no confinamento e estábamos acabando o libro e eu ao mesmo tempo empecé a escribir a novela As malas mulleres, que se refería a Antón, que foi Premio Blanco Amor. E é sobre o cárcere, un cárcere de mulleres, os cárceres de mulleres eran chamados galeras, o que había na cidade da Coruña. Supoño que non lle sorprenderá, pero sobre os cárceres hai todo o esquecemento posible. Ninguén sabe nada dese cárcere. Na Coruña há unha rúa que se chama Rúa Galera, en Santiago há unha Rúa Galera, a xente non sabe que é por os cárceres. E entón, buscando información sobre estes cárceres, ao final encontreina na Biblioteca Franciscana de Santiago. E entón, aí resulta que, non sei se empezar pola parte máis antiga. A parte
máis antiga é que cando Emilia Pardo Bazán escribe Insolación, que é esta novela que antes nos referimos que é considerada escandalosa pola sociedade do tempo porque é unha muller viúva. É viúva, non é casada, mas ela ten unha relación amorosa cun seductor, un home que non están casados. E todos os escritores da época a criticaron. E ela, esta novela, a envía á biblioteca. Eu fui á biblioteca porque a bibliotecaria encontrou unha memoria da Sociedade da Madalena, dunha sociedade que entraba, Concepción Arenal, se oíron falar dela, no cárcere a ensinar a ler as presas e entón ela dixo, mira, teño aquí o libro de Emilia Pardo Bazán e vouche ensinar a dedicatoria. E a dedicatoria di o seguinte: Padre Castellanos, que era un franciscano que axudou a Emilia a escribir a vida de San Francisco de Asís, que ela escribiu de todo, tamén de religión. Consideraba a San Francisco de Asís feminista, teño que dicir, dando unha visión moi positiva. E entón, Padre Castellanos, si en la librería, di librería non biblioteca, del convento, hay un rincón donde este libro pueda estar lejos de la mirada de ojos profanos, ¿no? Parece que está diciendo al revés, póngalo allí, porque la novela es el espejo de la vida y la vida es el mismo demonio. O sea, está querendo dicir que os curas, os freires franciscanos, non lles gustaría a novela. E despois, punto e aparte, e di, rece usted por mis pecadores héroes, y tan pecadores, que la penitencia ya se la han puesto ellos casándose. Brutal. Entón, esa é a dedicatoria que nós temos incluso fotos, e o libro neste momento está nunha exposición en Santiago sobre Emilia Pardo Bazán, pequena. Pero, uns anos despois, morre, 1890, o pai de Emilia Pardo Bazán. E entón, este Padre Castellanos escríbelle unha carta terrible na que máis ou menos está acusando, bueno, si máis ou menos está acusando de que coa súa vida que el di que é anormal, o sea, quere decir que non está co seu marido, causou a morte do pai. E entón lle pide que rectifique e tal. E isto, esta que a descubriu Isabel Burdiel, esta carta, nos dá unha idea pequena, é como a ponta do iceberg, que nos dá unha idea das presións que tivo que sufrir Emilia por esta vida libre que decidiu levar, por estar separada do seu home, por dedicarse á profesión de escritora, porque hubo outras presións das que non sabemos, esta sabémosla porque hai unha carta. E a dedicatoria mostra isto que dicía antes da ironía e da retranca, non? O sea, rece por mis pecadores héroes que a penitencia xa puxeron eles casando. Si, eu non sei se a pregunta igual tamén tiña, ou seja, un matiz de dicir se desde a religión eso puido contribuir positivamente á idea do feminismo. Eu non sei como pode ser noutros contextos. Eu diría que no contexto español non. É dicir, bueno, aquí Marilar que opine ela, porque isto, en fin, é máis opinión, é algo que non tratamos explícitamente xuntas para o libro, non? Pero eu non creo que aquí nunca a Igrexa estivese de lado, ou seja, apoiando ou favorecendo a loita feminista. É certo que ela consideraba que a época medieval e algunhas monxas foran as persoas que tiveran, as mulleres, que tiveran máis fácil acceso a educación, o saber, non? A unha realización intelectual. Pero máis alá diso, digamos que ela era feminista a pesar da Igrexa, non feminista grazas á Igrexa. O que sí consideraba ela, porque disto sí que escribiu e algo comentamos no libro,
era que nese momento había conservadores e liberais, digamos. Ela pertencía a unha familia liberal, pero despois foi de ideas conservadoras, polo marido tamén. E ela dicía, e isto a biógrafa Isabel Bourdiel, que citamos no libro, a biografía mellor que hai máis recente, tamén de Emilia Pardo Bazán, di que nese momento os liberais eran menos partidarios da educación da muller aínda que os conservadores, e que os conservadores, o que di Emilia, o defende nos textos, é que o cristianismo, a Igrexa, as almas son consideradas entitativamente, son consideradas entidades iguais. Sexa unha muller, sexa un home, teñen alma e son iguais diante de Deus. E cita os evanxeos sobre isto, que Jesús, é certo que hai un momento que di isto. Entón, di, sin embargo, a Revolución Francesa, que aumentou os dereitos dos homes sustancialmente, fixo que se afondase máis a distancia entre os dereitos dos homes e os dereitos das mulleres. E esta é unha idea que ela toma do filósofo escocés Stuart Mill. É dicir, a idea de que todos os individuos deben ser iguais, sexan homes ou mulleres, e argumenta nese sentido que o cristianismo era máis favorable. Entón, a verdade é que nós, como di María, non sabemos moito diso, pero no libro de Isabel Bourdiel ponse no contexto histórico, porque é verdade que hai veces que a nos resultanos moi difícil valorar pois como eran as cousas nese momento, pero o que está claro é que a Igrexa Católica, que é a máis grande en España, hai outras, pero nunca foi partidaria da igualdade nin da liberación das mulleres, e de feito é o último reducto onde as mulleres non teñen iguais dereitos, porque non poden ser sacerdotes, non poden dicir misa. E sempre a idea da educación religiosa que moitas de nós pois tivemos era que as mulleres tiñan que estar na casa e coidar dos fillos e ser moi modestas e non querer ser vaidosas, o sea, por tanto, para que van entrar nunha academia, as mulleres, etc. ¿no? O sea, é a idea do sometemento. Vexo que há outra pregunta sobre a cuestión da ditadura, non sei. Sí. Pregunta Andrés Souza, libros dela foron censurados no período franquista? Pois, a verdade é que non. Aínda, a semana pasada, nunha presentación que tivemos nunha biblioteca na Galiza, comentou unha persoa que estudou moito, que é Mónica Bar, comentou algo sobre como era contemplada no franquismo. Ela, desde que as súas novelas foron consideradas parte da literatura en español do canon, e son novelas que se estudan no ensino, en outros países forman parte cando se estuda español, e entón nese sentido digamos que creo, pero vamos, non son tampouco, non son especialista nisto, que non foi, o sea, como tales os libros non foron censurados. Ben é certo que algúns libros foron máis promovidos que outros, entonces eu diría que algúns os libros como Espacios do Illa, La Madre Naturaleza, La Tribuna, a pesar de que neles hai aspectos que hoxe pois nós podemos ver como subversivos. La Tribuna é a primeira novela na que a protagonista é unha muller obreira. Entón, isto é completamente novidoso. Claro, aí, como acaba coa proclamación da Primeira República, pois ela parece que mostra aí que a República non vai solucionar os problemas dos obreiros, mas ao mesmo tempo, como din autores que o estudaron, vese as humillacións e o maltrato que son sometidas as obreiras e, por tanto, digamos que está narrativamente justificado
pois que, o sea, que haxa a República, non? Sin embargo, diría que outras novelas como Insolación, que comentábamos con María, ou como El Indulto, El Indulto é un relato como La Piedra Angular, que é un alegato contra a pena de morte, e eses, pois eu creo que foron como máis esquecidos, pero claro, é que publican moitísimo, e desde logo o que foi totalmente, digamos, ignorado foi o seu feminismo, basicamente. Era unha nota de páxina. Eu teño unhas obras completas que se editaron durante o franquismo, bueno, nas coleccións de Aguilar, maravillosas, cunha introducción na que fala de durante 100 páxinas ou 200 páxinas da novela e dos relatos de Emilia Pardo Bazán e en ningún momento pois alude a violencia contra as mulleres ou a cuestións feministas. Entón, sempre hai esta parte, non? Isto é o que interesa e isto que non, a escritora. Pero Cassandra Ríos, que André menciona, a verdade é que eu non coñezo, pero sen dúbida é interesante. Procurarei. Moi ben. Gracias polas explicacións. Alguna pregunta máis? Pois, Tallán, si te parece, echamos aquí o coloquio palestra. Gracias a todas pola... Hai unha Sí, pregunta apareceu agora unha. Sí, aparece... que é interesante, tocamos no libro, intentarei ser rápida. Di Beatriz García, quería saber se realmente houve rivalidade entre Emilia Pardo Bazán e Concepción Arenal, non só por gañar a segunda os xogos florais, sino porque Concepción pedía que as mulleres puidesen ser curas. Ben, non sabía isto de que Concepción pedía, pero a ver, a rivalidade entre elas, o sea, elas levábanse ben persoalmente e Emilia sempre falou con moito eloxio de Concepción Arenal, que era máis bella. Concepción Arenal nace en 1820, o ano pasado foi o dobre o centenario, e Emilia nace en 1851, levábanse 30 anos. O que se presentan é un concurso sobre Feixóo. Entón, por dicilo moi rápido, o que ocorre é que Concepción critica a Feijóo. Critica a Feijóo porque di que se está adherido ao dogma católico e que di que o estado de monxa de clausura é a mellor. E entón Concepción Arenal critica. Entón, vocês pensen en 1870, non me acordo que ano, un xuri que convoca un premio en honor a Feijóo e unha das obras que se presenta ao premio critica a Feijóo. Nesa época, sen dúbida, claro, non ian dar ese premio. Digamos, é unha crítica pois máis aguda. Emilia fai unha louvanza a Feijóo moi grande porque Feijóo ten unha obra en defensa de las mujeres, chamada, é dicir, pensemos que é moi adiantado. E Emilia o alaba. Hai outra cousa. Emilia é unha grande prosista. Concepción Arenal, eu lin moitísimo da súa obra para a novela, porque é unha das protagonistas de As malas mulleres, e é espesísima. Non sei como dicilo. Ten unha páxina que é un só parágrafo. Entón, quero dicir, Emilia escribe mellor. Pero Concepción Arenal pensaba que sempre que se presentaba un concurso tiña que gañalo. Isto pensan moitos escritores. E isto hai máis datos. Entón, há un pouco isto. Pero no que é o feminismo, Emilia é moito máis moderna. Concepción dicía que as mulleres podían estudar na casa, cousa que sabemos que iso é posible en familias con moitos recursos e libros, que non era a maioría. E di que as mulleres debían empezar por ter profesións fáciles, que chama, como reloxeira, telegrafista, non sei, pero non enseñeiras e médicas. É dicir, Emilia e Concepción Arenal decía que as mulleres son iguales intelectualmente, pero mellores no moral. E isto que Emilia, non discutindo con ela, pero noutros libros denuncia como trampa, isto que dicía antes. Non se pode dar a sumisión, cor de deber e virtude.
É dicir, que eu admiro moito as dúas, pero quero dicir, se comparamos o feminismo, pois creo que indudablemente Emilia é máis avanzada. Concepción nas ideas políticas é máis progresista, isto tamén está claro. Non sei se un pouco, Beatriz... Emilia, o que está claro é que Emilia Pardo Bazán, cando retira a súa candidatura á Academia, a quen promove para que acceda é a Concepción Arenal. Entón, eu creo que tende a intentar enfrontarse a mulleres. Tamén ocorre entre Rosalía de Castro e Emilia Pardo Bazán. De feito, chegouse a construir unha especie de antagonismo simbólico. Rosalía de Castro coa defensa do galego, coas clases máis humildes, mentres que Emilia Pardo Bazán se asociaría a un nacionalismo español e a cuestións de clase, etc. Cando, no fondo, entre ambas, como nos intentamos poñer no libro, que hai en moitos lazos. Entón, eu creo que forma parte un pouco tamén deste esforzo por dividir, por enfrontar, cando moitas veces nesta rede entre mulleres pois había moito en común porque compartían época e compartían reivindicacións. Sí, María, aproveito para dicir, agora que sacaste o tema con Rosalía de Castro, quizáis pudo influir o marido de Rosalía de Castro, Manuel Murguía, para que se falara un pouco de que esa rivalidade que ao final non era tal, non? Non, seguro, non quizáis. Sí, bueno, aí empregou Marilar nalgúna ocasión unha expresión moi elocuente, non? Dicía, temos que romper os lentes de Murguía para mirar a Pardo Bazán, porque en parte, digamos que a vemos a través do xeito en que el construíu para que a vísemos, non? Bueno, dependendo dos días, hai días que digo, temos que deixar de mirar a través dos óculos de Murguía e hai días que digo, temos que esnaquizar, crevar os óculos de Murguía. Entón, depende do día. Parece que hai unha pregunta máis que dice que fala dese antagonismo pola sección de Dona Emilia a Rosalía, daí a polémica con Murguía. Pregunta Manuel Lucha. Como? Perdón, é que non a entendín ben, perdoa. No chat coloca, Manuel Lucha pregunta se ese antagonismo estivo justificado pola mala recepción de Doña Emilia Pardo Bazán a Rosalía e daí a polémica con Murguía. Bueno, mala recepción, efectivamente, a ver, son diferentes, non cabe dúbida, pero eu creo que se magnificou totalmente esta cuestión. De feito, nos o último capítulo 9, onde sí que abordamos este tema de reivindicar, digamos, ou traer a Emilia Pardo Bazán a cultura galega, comezamos cuns versos que lle dedicou Rosalía, que por suposto había diferenzas no que ten que ver coa lingua e diferencias, nese nivel simbólico, non? Do que pode ser a identidade galega ou mesmo de posicionamento respecto ás clases humildes, pois non cabe dúbida, pero despois eu creo que se magnificou unha oposición entre elas que non está sustentada e que pola contra escureceu o moito que si comparten. Isto vese nos textos, vese, por exemplo, en que ambas onde máis problemas tiveron foi xustamente pola escrita non ficcional, pola intervención en prensa e, sobre todo, no feminismo que ambas compartían. Moi ben. Alguna pregunta máis? Pero, ademais, que este tema que estamos a tratar agora da relación con Rosalía quedaría para falar, porque tamén teño entendido que tamén Pardo Bazán ten algún escrito en galego, algún escrito pequeno en galego, teño visto, con relación a Rosalía, na que avala ese tema. Vino nun autor, tamén sería un tema interesante, bueno, pues, para tratar o mellor noutra charla. Mas, se non hai preguntas, podemos deixalo aquí. Alguna pregunta máis? Alguna cousa máis? Bueno, Marilar, María, algo que engadir? Todo ben?
Nada, animamos Todo a correcto. todo o mundo a ler a Pardo Bazán. Eso, especialmente os contos que son pouco coñecidos que teñen moitísima forza, moi condensada, en fin, creemos que é moi importante que se lea, non? E ademais témola en aberto, en Cervantes virtual, está aí para que a leamos e a traíamos ao presente. Sí, vamos a publicar desde a Casa Museo de Emilia Pardo Bazán, que está na Real Academia, porque a Academia está na casa de Emilia Pardo Bazán, foi dada pola familia. O texto este teórico máis importante, que é este da educación, a educación do home e da muller, traducido ao galego por Mónica Bar, tamén 6, 7, non me acordo se son 6 ou 7 artigos, como este de Fumar, varios sobre feminismo, que fala explícitamente de feminismo, o de Elisa e Marcela, dicir artigos pois que mostran ese pensamento moderno e estarán en galego, publicarase como libro e todas as publicacións da Real Academia Galega están en aberto, están na web da Academia. E moitas grazas, moitas obrigadas. Gracias a vos, obrigado a todas as asistentes, en especial pois a Marilar e a María por falarnos tamén nesta palestra tan interesante. Gracias. Moitas grazas a vos. Boa tarde, ou boa noite xa. Boa tarde para o Brasil, mas para non ser boa noite. Para non ser boa noite. Adeus. Ah.